A ver, jefe, saqué o gallego cos ferros outra vez. Pero mirade para aquí. Pero vosotros vos podedes creer que isto movía agua. Porque tiña que movela, non lle quedaba outra, senón o motor entraría en temperatura, vale que o viscoso o teño bloqueado, pero é igual. É dicir, ten que mover agua para que enfríe. E eu cambiei máis que nada porque soltouse isto, rompeu, e me facía o ruido que incluso me petaba aí na parede esa. É por iso, eu cambiei, máis que nada. Hoxe metí mangueira por aí aos manguitos e todo. E teño que petrolealo porque xa é de paso, que teño todo desmontado, cambiei o manguito de aí de arriba. E iso, pero de verdade vos lo digo, nunca colleu temperatura o motor, nunca. Iso cando con peso, marchas cortas, e nunca. O sea, cuidado, mira a diferencia que hai, Mirade para aquí, Entonces nada. Vamos montar todo, petrolear e ao carallo. Xa non sei se petrolear, porque cando petroleas é cando dan problemas. Entonces igual, a ver. É como me din por aí, xa che come moitos cartos o tema da furgoneta. Digo, joder, é mantenimiento. Vamos a ver, porque sí, xa lle metían uns euros encima, pero entre pintala e pastillas, rodas, o rodamento do cardan, o tema da bomba, aceites, filtros e todo eso, pero para min o considero como mantenimiento. Digo eu, vosotros que opinades? Que pasa que a xente non sei que pensa, que nada vai romper, que nada se desgasta. É menos mal que o fago eu, porque aforro uns euros. Que desfacerlle, bueno, non sei como fan os talleres, eu tuve que desfacerlle un morro a furgoneta, está unha Mercedes Vito, 111. Sí, se daba desde arriba, pero, non sabes como queda aí ao 100%, si queda ao 100% ou non. Entonces, desta forma, mira, que tardas media hora en desfacerlle o morro, entendes? Eso, e agora vou aproveitar tamén, poñerlle o viscoso, e xa está. Que o viscoso collino por internet, porque, joder, de 150 que me piden aquí, o consigo por 42 euros. Sin aspas, pero para que quero as aspas se teño as miñas? Entonces, pois é unha pasta que aforro. Non aforro en sí, que gasto no outro lado, pero que opinades?